permiso. Con permiso. Con permiso. Vale, seguinte, pasa. Con permiso. Muy bien, seguinte, pasa. Con permiso. Muy bien, pasa. Era o que nos faltaba. Vale, espérate aí un segundo. Que? Que pasa? A ver, que o público del lugar non ven armado. Non ven armado? Non ven armado, non hai que registrar o público, non ven armado. Logo que ven por pezas. A ver, pensa que sodes do Ikea. Bueno, a ver, outro poquinho. Vale, siguiente. Aí está, gracias. Que Vas deixar de pasarlle o detector de metais a xente. De verdad, atención, Seprona, colouse un lince no plató do lugar. Que listiña me eres, cariño. Bueno, que listiña me xa eres. estamos cos chisteciños. Cos chisteciños. Non é un detector de metais. Como que non é un detector de É metais? que non é un detector de metais. É un detector de achaques. De achaques. Un detector de achaques. Verdad, estamos apañados, señora. Un detector de achaques. De achaques, efectivamente, sí. Como que un detector de achaques? Aí está. Que queres que te explique un pouco Home, mellor? pues, necesitaríamos unha esta explicación. xente vaime facer un huequiño para aquí, para que Si, vaya aí para deixade arriba. pasar a Sabela. Ahora vos paso o detector de achaques a todos. Sí. Espera un segundo. A ver si damos... Vai nos explicar Uy, qué difícil. aquí. Uy, qué Tapón complicado. Aquí. Non dou pasado, Dios mío. Bien. A ver, por pasado, aquí. Ahí Un está. labirinto. Gracias, Vai con ese gracias. detector de Mira, achaques na man. Muy bien, un Explícoche aplauso para rápidamente. Sabela, para que, en fin, que, para ver. ¿Qué tal? Detector de achaques. Efectivamente, mira, contoche. Estades falando hoxe de ligar, non sei? Sí. Vale, entón respondedeme esta pregunta. Que o que máis une as persoas? Os fillos. No. No. As hipotecas. Joden bastante, pero no, tampouco. No. Entón o que? O que máis une as persoas son precisamente os achaques. Os achaques. Os achaques, verdad? Home. Entón, este detector de achaques, eu paso yo a xente, Sí. detecta os achaques da xente, Xa. isto vai para unha base de datos e despois busca outra persoa que teña os mismos achaques. Ah, claro. Vas pillando Entón, por a onde xente- quero ir. Entón, Achacosa. cando dúas persoas teñen o mesmo achaque, a xunta para que se coñezan. Efectivamente, é como facer un match, pero neste caso sería máis un sintomatch. Entendes? Máis un Oye, pois Que sintomatch. chiste. é che boa idea, Home, boa idea. Entón, o xunta para que se coñezan. Bueno, para que se coñezan é o que xurda, ¿no? Pero eu vexo que sería boísima idea para facer parellas aquí entre o Aquí. público do lugar, Aquí. porque a ver, con todo cariño, pero aquí hai máis avería que no coche de Fernando Alonso. Hai moita avería. Entonces, eu penso que sería pois ideal. Entón, isto o que fai é Sí. detectar os achaques Os da achaques, xente. xente achacos e xuntas, ¿no? Despois por Xunta un... e fai parellas que, bueno, depende. Esas parellas, entón, Sí. duran moito, non? Depende dos achaques. Como Porque, que por depende? exemplo, se os dous teñen presbicia, malo. É por qué? Porque non se poden ver diante, muller. Entendes? Ai, A ver, tampouco bueno, pero, é- a ver, Porque es mal. vale, se tiñen Mal. presbicia non. No. Pero, entón, que parellas son as que duran? Mira, duran moitísimo as parellas que ela é amnésica e el impotente. Elo? As señoras xa entenderon por qué. Pois eu non entendo por qué. tampouco. A señora xa entendeu, pero eu explico xa a ti. Porque cando o impotente lle di cariño, es la primera vez que me pasa, a Anésica di, efectivamente, é a primeira vez que lle pasa. Porque non se acorda. Derrotado. Eses casan, Derrotado. Eses casan todos, Pola igrexa? Polos sergas. Casan polos sergas. En vez do cura, casa o médico de cabeceira. Dio que o sintrón uniu non o separa nadie. De verdad que sí. Vale. Bueno, a ver, entón, esta parella Sí, como habría que funciona? pasar A un ver. pouco a práctica, o ¿no? aparello sí, ten un funcionamento moi sinxelo, Ah, vale? vale. Pero primeiro temos que buscar a persoa con máis achaques daqui, que non sei, haberá que buscar, bueno, por aquí tamén, aquí hai moita xuventud, está difícil, pero penso que podíamos... Bingo! Calloso, fai así, con cuidadiño, non te lesiones. Sí, pon así os braciños en cruz, fai. A modo. Vai, a modiño. Ahora, pasa o chisme así de arriba para baixo. A ver. Aí está. Uy, como pita. Uy, como lle Pero, pita. Galloso, que levas por aí de metal? Unha ferramenta de metal? Por la parte dereita. É a pata dereita. Pita,
Pizza, ferramenta de metal jardes por aí? A cadeira dereita non era por aquí, que era por aquí. A cadeira, Era a caramba. cadeira. Que pensabas que era? Non sei A se levaba aí. cadeira, home. Igual, non sei, un destornillador ou calquera cousa. Sí, esta Aí nesta zona de aquí é onde María pita. Aí, aí pita moita. Coita, ahora mira, trae chisme para acá. A ver, que si Ahora queres? vamos a dar un botón Sí, e a vai ver. salir aí todos os achaques que ten Galloso. Vamos a dar o botón. Vai a bien, reventar bien, a máquina, a ver. Aí está. Dai. Aí está. Aí. A ver. Aí está, mira. Oh, ya, Galloso. Está feito papilla, O Papá Noel. pero- Acabábamos antes poñendo que non che pasa. Acababas antes, sí, acababas antes. De verdad, en vez de home de Vitruvio parece o Bueno, home. en fin, engana un, pero en fin, Está xa feito, ves. está fatal, Pero, Sabes. Isabeliña, ven aquí Dime, unha cousa. dime, sí. Onde vamos a topar unha parella que teña tantos achaques como a Galloso? Ah, isto fai no aparello tamén. O aparello busca a persoa que ten tantos achaques como a él. Efectivamente, Claro, mira, e aí dalle ti xunta outro despois, botón, claro. dalle ti outro botón. A ver. Mira, ves? Xa vai. Y ahora te seguimos a ti, pero vamos detrás de a ver si encontramos o... Xa me leva, vente. No, por aquí non é. A ver, a ver. Por día, como corre. Vamos a ir buscando a ver si Por aquí no ve. aparece por ahí. A ver. Ahí está, aquí. ¡Oye! Esta. Home, por favor, pero si... Ortiga. Pero si Ortega un rapaz vai ter achaques. Vai ter achaques Ortiga. Espera, Ortiga está ben ahora, pero como lle siga dando a cumbia este ritmo, en 2 anos ten a cadeira peor que a ti, Aquí o tes. Bueno, pues nada, pues Aparello seguimos, pues botamos unha cumbia. Veña, Hai que, bótalla. porque é a mellor maneira de Ahí está. engrasala, Xa cho digo eu, que as cumbias para as cadeiras vanlle moi ben. A ver que lle vale. Perfecto. Vamos alá con Ortiga. A ver si funciona mellor este achaque. Ortiga. Empújame cuando tal, ¿vale? Entras a... Vamos. Galloso. Hola, Sabela. Galloso. ¿Qué tal? Paren as rotativas. Estamos encantados Parade despois de as escoitar rotativas. a superestrela. Parade as rotativas. Si ven co aparello ese que tanto me ¿Cómo era? gusta. ¿Cómo se chamaba? Vendo, cho. É pa que eu quero vendado. Super achaques. Ai, que chispa ten. Ai, Ai. Vendado. verdad, que chispa. A ver, que? Con Bueno, que ves? preséntanos o... Que tal? No, veño ca parella perfecta. Claro, Ca porque parella gracias ao aparello Gracias. de... Aí está. ¿Cómo era dos achaques? ¿Cómo O era? aparello detector de achaques. Detector de achaques. Efectivamente, Me porque funciona- este aparelliño o que fai é atopar persoas que teñan o mesmo achaque e a xunta para que se coñezan. Bueno, Esto foi así, tal pa cual. que- Certifícano... Sí. ¿Cómo é o seu Sí, nome, sí. perdón? Espera, que non te os presentei. Ah, perdón. A modo. Espera, Bueno, xa me para que se lanzaba. coñezan e para que... Ah, non se ñaca, coñecen la eles, cigala, claro, Claro, para que fagan un poquinho de todo. Ñaca, claro. ñaca la cigala. Ñaca, la cigala, claro. Entón é como a Tinder. Non se coñece. A ver, é como a Tinder. No Tinder entras a buscar a túa media laranxa e con isto buscas a media pas varices, para que non che rebenta a perna, máis Vale, ou menos. entendido, digamos así. entendido, claro, está ben. Presento, Sí, entonces. Sí, por favor, sí, Mira, sí. temos aquí a Toño e a Loli, mira que parella tan perfecta. Hola, Antonio, boa noite. Loli, boa noite. Mira que cousa. Home, dime Bueno. ti que non son tal pa cual, O sea, que eles entraron na base de datos de achaques, Claro. bases de datos de Son- achaques. Aí está, E o son tal pa aparato cual. Sí. casouno. Aí está, acabanse de coñecer, pero mira que brillo teñen neses ollos. Sí, a verdade é que se cousa, nota, hai un brillo aí. Un brillo, eso só pode ser unha cousa. E que, claro. Amor. No, cataratas. Cataratas. Así. Chabela. En fin. Pero esta xente moi nova para ter catarata. Claro. No, por Novos, favor. pero estes Mima, estes danlle 1000 voltas aos novos. Estes xa non intercambian parella. Estes intercambian xa receitas dos medicamentos, non sei? Bueno, sí, de intercambian. todo, coñecemento, en definitiva. Claro. Vale. Sí, sí, sí. A ver, o importante. Sí. Eso. Que achaque foi o que xuntou estes dous? Iso é o mellor de todo, Aitana, Dios mío, que ilusión. Sí. Mira, o achaque que xuntou a Toño e a Loli é a artrose. Ah, bueno, en fin. Artrose. Andamos todos un pouco por aí, claro. En fin. Bueno, pois, joa, sinto moitísimo. No, sintas que les están encantados. Ti sabes o que van a forrar comprando os antiinflamatorios a medias. Ai, vale, vale. Están vale. encantados Bueno, da vida. Ben mirado, ben mirado. Por favor. Pero vamos a ver, é un caso de artrose grave. Ata niso tiveron sorte. Sí. Non é Ah, grave. vale. É gravísimo. En serio? Gravísimo. Por eso se compenetran tan sumamente ben. Teñen un grao de artrose que lle chaman, é agudísimo este grao de artrose, chámase artrose de muiñeira.
Artrose de muñeira. Artrose de muiñeira. Nunca oíra falar de artrose de muñeira. Quérelo ver? E como é Sí, eso? sí, claro. Quérelo ver? Home, por favor, queremos xa. Dallo o xeonllo. Como é a artrose de muñeira? Ahí está. Mira si terá escarallado o xeonllo que lle toca a O pandeireta. sea que o modelo Xa xeonllo está, se... A ver. Xa está fatal. Toño, dalle de novo. Dalle outra vez. Dalle. Son anchasías os xeonllos cando... Cara. Xa. Que gracia, non? Ahí estamos. Que che pare? E a pobre da Loli tamén ten a mesma artrose de Loli, muñeira. ten o mismo. Loli, dalle o braciño, filla, dalle. Dalle, sigue, dalle. Dalle máis. Cada vez que move o brazo... Este, nada máis, este, non? Xa, Loli. Ahí está. A ver, párate un momento, quieta. Que? Loli, dalle outro brazo. A ver se lle fai o mismo. Faite! Fai o Temos mismo dous, nos dous. temos dous. Tan feitos isto, E claro, xuntounos artrose de muñeira. Para. Impresionante, eh? Entón, Entón, vamos facer xa o xunto. O xunto, veña, adiante, artrose da muiñeira, xunto los dous. Dádelle. Claro. ¡Qué maravilla! Ideal. ¡Qué maravilla! Si son a parella perfecta, nin Pimpinela. Hala, vámonos. Muy bien. Vámonos. Dalle máis. Home, que pase no escenario xa, claro. Dalle, Tal Loli, cual, dalle. directamente ao escenario. Muy bien, Antonio, muy bien. Dalle, Loli. Muy bien, Loli, muy bien. Sí, señor. Y ahora solamente falta Regina dos Santos para completar esta artrosis da muñeira. Fantástico, ¿eh?